Pleno ordinario. Punto número 1, aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se alguén ten algo que objetar. Bueno, no noso caso, un pouco queríamos manifestar que, aínda que sabemos que as actas hai que resumilas e hai que, de alguma forma, valorar o contexto, sí que consideramos que hai un párrafo en relación a, bueno, un pouco a poñer antecedentes que retrasamos, aínda que non se refleja, porque non se pode reflejar, pero que retrasou esa asistencia a inicio deste pleno por un problema de que unha das persoas non podía chegar porque estaba en carretera ou como fora, o que non nos consta, eu, se me demostro o contrario, pois rectificarei que dixéramos, hai aquí un párrafo que dice: a señora Barreiro que querían constar en acta que a conta xeral estaba fora de plazo e que por parte do Grupo Municipal Socialista eran colaboradores. Colaboradores, falamos respecto a facilitar que pudera estar todo o mundo para votar. E apoiaban ao goberno. Nosotros non somos conscientes de haber dito que apoiábamos ao goberno. Vale. E esperaran que, cando tiveran un retraso na asistencia a un pleno, se esperara por eles para dar comenzo a sesión. Non é porque nosotros non atrasemos habitualmente, sino porque, ao igual que fixéramos neste caso, non? Entón, bueno, queríamos que quedara, porque un pouco no contexto que non nos lea e sepa de que vai, pois queremos que non refleja un pouco o que dixemos, vale? Simplemente queríamos deixar esa mención. Vamos a apoiar igual, pero queríamos que deixar esa mención. Sí, o que dice de costar en acta o tema de... Do retraso, eu non son consciente de dicir que nosotros dixemos somos colaboradores, pero non son consciente de que dixéramos que apoiábamos ao goberno, porque non é así nestas cousas, pero esperaban que cando tuveramos un retraso que tamén se tuvera en conta, pero non é porque habitualmente teníamos, vale? Entón, bueno, queríamoslo un pouco aclarar, que quedara un pouco aclarado, sendo consciente que ás veces é difícil reflejar nunha acta o que se dice, sendo conscientes deso. Moi bien, por parte de BNG. Nada. Bueno, votos a favor. Asunto número 2. Moción do BNG sobre a situación dos servicios de correos no Concello de Valadouro. Señor Chao, ten usted a palabra. Bueno, proceder a lectura. Correos é unha das poucas empresas públicas que sobreviven á vaga de prestacións iniciadas en décadas por diferentes gobernos do Estado. Mais recentemente no tempo, as sucesivas reestruturacións do grupo ou a adaptación á legislación estatal e unha directiva europea parecen ir anunciando un cambio de cara á denominación liberalización, é dicir, a privatización do servicio postal. Ao contrario que no 2010, cando foi nomeado polo goberno de José Luís Rodríguez Zapatero como prestador do Servicio Postal Universal a través dun contrato programa de 15 anos, do 2010 ao 2025, agora o Real Decreto Lei publicado só establece unha ampliación de 5 anos, do 2025 ao 2030. Ademais, o Real Decreto Lei condiciona a Correos a aprobación dun plan personal que vai supoñer unha serie de recortes de personal como de regulación funcional, laboral e retributiva dos traballadores e traballadoras. Este Real Decreto Lei do 9/2024 contén unha serie de medidas lesivas cara a prestar un servicio postal universal de calidade no entorno rural. Por exemplo, para o cálculo do custo de prestación do SUB só se contempla o ámbito urbano, deixando excluído o ámbito rural. Algo totalmente incomprensible, pois de todos é sabido que os contornos rurais son os máis deficitarios para correos, e os contornos rurais son os que máis abundan tanto en Galicia como no noso concello e máis no veciño concello de Alfoz. Tamén contempla este Real Decreto Lei un hipotético escenario contractual de repartición de paquetería 3 días por semana e non de 5 días como ata agora, así como a peche de oficinas de atención ao público dependendo da súa rentabilidade e ingresos, así como establece o SEIG, Servicio de Interese Económico Xeral. Tamén pode ser prestado por filiales da Sociedade Estatal de Correos e Telégrafos, é dicir, mediante subcontratas. Todo o que contempla neste Real Decreto Lei
afecta, por suposto, ao noso Concello do Valadouro, onde hai anos dispoñemos de 4 carteiros. Agora, só ao xubilarse un, non se cubra a paz e quedan só 3, a día de hoxe, para o Concello do Valadouro e ademais o de Alfoz. Aínda por deriva ahora mesma, só dispoñemos de 2, ao atoparse unha carteira de baixa. Esta baixa non se cubre e cárgase todo o traballo aos traballadores. Non hai que esquecer de, aínda que baixou moito o volumen de cartas e impresos postais, subeu de forma exponencial a paquetería. Sigue movéndose moita documentación importante por correos, como poden ser citas médicas, comunicación do Sergas, multas, notificacións do catastro, pasaportes do sector gandeiro que están a recibir moi xustas de tempo. Todo isto trae consigo o correspondente perxuízo para a población tanto do Valadouro como da Alfoz, que están bastante avellantada. Hai outro dato que non menos importante. A empresa está a introducir de xeito forzoso novos servicios no rural con criterios exclusivamente comerciais, como pode ser, por exemplo, a venta de seguros, que engade maior presión e carga de traballo ao personal xa saturado por falta de efectivo. Neste contexto é un erro por parte da empresa aplicar un criterio baseado exclusivamente na perda de volúmenes de envíos postais para determinar o cadro de personal necesario, xa que os datos que acontecen son contrastables e acreditan factores que influen de maneira manifesta á hora de desempeñar o traballo. A situación descrita redunda nun peor servicio postal para o conxunto da veciñanza do Valadouro, ademais dunhas peores condicións laborais para os traballadoras e traballadores. É unha perda de calidade do servicio que antes Correos xa vimos outras empresas ou organismos e servicios públicos logo privatizados. Ao final, como sempre, ademais do personal que traballa é a veciñanza usuaria do servicio a gran perxudicada. Constatamos tamén que desde a xefatura de Correos de Mondello, onde depende a oficina do Valadouro, xa exixeu a corrección desta situación para que este servicio funcione adecuadamente, polo que se ve as súas demandas non foron atendidas. Por todo o anteriormente exposto, o Grupo Municipal do Valadouro propón a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno Municipal do Valadouro a trasladar a traballadores e traballadores da Oficina de Correos do Valadouro o apoio do Concello ás súas demandas laborais, no consenso de dotala de personal, recursos materiales e medios técnicos necesarios para a prestación dos servicios postais e parámetros de calidade, atendendo á regulación da Lei Postal da Directiva da Comunidade da Unión Europea. Segundo, instar ao Goberno Municipal a demandar a Dirección Sociedade de Correos Estatal e Correos e Telégrafos de dotación de todos os recursos necesarios, humanos, materiais, de orden para garantir a prestación dun servicio postal público de calidade na Oficina do Valadouro, para poder realizar o reparto nas debidas condicións os 5 días da semana, garantindo a contratación do personal suficiente e imprescindible, facendo un reparto equitativo das cargas de traballo, mellorando a distribución das zonas e reparto e atención. Terceiro, manifestar a nosa firme apoio porque Correos siga a operar como un servicio postal universal de carácter público frente a calquera de tentativa privatizadora presente ou futura. Bueno, todos é sabido que Correos o personal de Correos está sobrepasado e sabemos que as cartas agora chegan tarde porque donde antes había 5 carteiros para o Valadouro ou 6, agora quedan 2 para o Valadouro e Alfoz. É un servicio con tantos kilómetros de pistas de camiño rural tan espallado que hai por aquí, entendemos que é un personal que non cubre as necesidades para ter un servicio de calidade. Bien, por a nosa parte, pois, vamos a apoiar, pero tamén dicirlle usted arreglaba isto moito máis fácil. Usted ten un diputado en Madrid, eu só ten tamén varios diputados,
Sí, vais a levar a Se Madrid. eles o presentaron, Vais a pois, levar a Madrid. chegabas moito antes, porque empezando de aquí vai chegar moi tarde. Vais a levar a Madrid. Vais a levar a Madrid. Vale, pues iso Tanto ao Congreso como ao Senado. Iso é o que teñen que facer. Tamén o Concello pode mostrar o seu apoio. De todas formas, o Concello, polo que pide aquí, nós apoiamos eso. Pero chega usted moito máis antes da outra maneira. Por a nosa parte, vos vamos a apoiar a moción. Pola nosa parte, apoiamos tamén a moción, vamos a apoiar calquer proposta que vaya en favor de que non se quiten servicios do rural e que se siga mellorando o rural, seña da administración estatal, da administración autonómica, da administración municipal ou da provincial. Vale, entón o noso voto é a favor e que, bueno, estaríamos, creo que desde o Concello deberemos facer esta moción, trasladala á dirección de correos e, de alguma forma, mostrar esa crise. Por a nosa parte non hai problema ningún. María José, Sí, nosotros tamén vamos a apoiala, pero bueno, isto é un real decreto lei, polo consiguiente ven de Madrid. Lógicamente, donde hai que parar estas cousas é antes de que cheguen ao rural, porque si partiron de Madrid, en Madrid hai diputados e senadores que son do rural, digo eu. Aquí xa temos dous que son do rural. Entón, isto xa é triste que chegara hasta aquí e que teñamos que ir desde os pueblos pequeniños intentando que se manteñan os servicios. Real decreto lei non é do Concello nin en tal, pero moi ben, nosotros apoiamos perfectamente isto, parecenos moi ben e desde logo un servicio moi bon para todos. Cargáronos coa paquetería é polo que están desbordados, pero que Madrid se faiga cargo, lógicamente. Bien, algo máis? Sí, que, bueno, dicir que vai ir ao Congreso máis ao Senado. Por aí tiña que empezar, sen visionarios. Tamén pode apoiarlo. Votamos votos a favor. Perdón, isto hai que mandalo ao Congreso e ao Senado. Sí. É que aquí non nos pon, me parece. Eu creo que non. No, pon a Dirección Xeral de Correos. A Correos. Aquí pon a Correos. Entonces, sabe que facemos? Mandámoslo a Correos e máis ao Congreso e ao Senado. Bueno, o Congreso van a trasladar o noso. Sí, vai. Non creo que seja necesario que se mande. Bueno, no, isto para que o Concello acorde co Pleno votou a favor desta... Sí, pero aquí o que pide é mandalo á Dirección da Sociedade Estatal de Correos. É a Dirección Xeral de Correos. Onde hai que mandar. Vale. Unanimidade, non? Sí. Asunto número 3, dación de contas da resolución da alcaldía recollidas no libro de decretos do xestor electrónico de expedientes deste Concello a partir da última da que se deu conta número 933/2025 de 31/10/2025 conforme a recolle na acta da sesión do 5 de novembro de 2025 e que son as comprendidas entre as seguintes. Resolución número 933/2025 do 31/10/2025. Resolución número 1099/2025 do 30/12/2025. Todas elas atópanse a disposición e poden ser consultadas no libro de decretos do xestor electrónico de expedientes. Punto número 4, rouse e preguntas. Por parte do Partido Socialista, teñen ustedes a palabra. Sí, varias cousas. En primeiro lugar, felicitarles o ano. Que nos traiga moita salud. Igualmente, a todos. Bien, queríamos preguntar varias cousas. Vimos unha factura dunha empresa externa por realización de traballos coa máquina, por realización de traballos en relación a librar, non? A máquina externa, un ataje ou unha cuneta ou algo así.
por un valor de 4.888 euros. E queríamos saber un pouco onde foi e se se realizou con máquina externa, se foi por algo, porque non hai personal, porque non hai maquinaria, porque non se adaptaba a maquinaria do Concello. Queríamos un pouco que nos explicara. Esa foi a pista que vai desde a Ponte do Carro aos eólicos, que estaba intransitable, e non só foi a limpieza de conetas de toda a pista, e máis uns tubos para iso. No Concello non ten máquina para facer esa actuación ali, e contratouse unha empresa cunha mini pala para facer todo iso. Pero que foi unha mini pala? Si, foi unha mini pala. E o Concello non ten? O Concello non ten mini pala, nin ten un vehículo que se teña ali, por aí arriba. Non sei se conoces ti a pista, pero... Creo que sí, pero tampouco podría dicirlle ahora mismo, vale? Era un poquinho para saber... Eu conozco e pasei, non pasaba ningún todoterreno, e, bueno, arreglouse, limpouse as conetas, para que polo menos non pasase, baixara pola pista, e máis arreglouse un pouco ali na entrada, e arreglouse as conetas, e máis o que se había desfeito de unhas baixadas de auga que había, que desfixaron todo. Queríamos preguntar se se está realizando a labor de control de extracción de madeira e as consecuencias sobre as infraestructuras municipais. Se está levando ese control... O control? Sobre a extracción de madeira e as consecuencias nas infraestructuras municipais. Sí, estáse levando, e está levando tamén o forestal, e hai un señor que está denunciado xa por 2 sitios polo que estropeou logo. Hai un maderista que está xa denunciado. Bueno, aproveitamos esa tesitura para incidir naquela proposta que facíamos, que fixemos así varios grupos, e que, bueno, usted en algún momento en algún pleno dixo que tamén estaba a favor de unha fianza, e despois botouse un pouco atrás, porque pensamos que ese tipo de cousas, porque agora hai que denunciar, temos que, é dicir, o que implica un proceso judicial, etc. Se houbera unha fianza, houbera unha ordenanza de establecer unha fianza para ese tipo de cousas, pois, bueno, os cargos estarían aí, e se non cumple, pois estaría para arreglar as consecuencias dos daños ás infraestructuras municipales, que ao final pagámoslas todos, vale? Pareceme boa idea, e é o que hai que chegar a facer. Pero, precisamente, eu creo que temos, bueno, pois estamos logo a poder facer e a iniciar o estudo dunha ordenanza nese sentido. De recordo, ademais, que vostede nun pleno, unha vez que o comentamos nós, estando usted na oposición, dixo que ademais estaría a favor dun que sería un sistema de fianza. Vale. Queríamos saber que tamén vimos que unha providencia para un expediente de asignación de maquinaria de bacheo e asfaltado. Como vai solucionar entonces desde o Concello todo o tema de bacheo e asfaltado das pistas? Como? Non lle entendín a pregunta. Pois teño un pequeno problema de tono, e usted ten problema de oído, das dúas cousas. Vimos que se abriu unha providencia para a apertura dun expediente de enajenación de máquina para a enajenación de maquinaria de bacheo e asfaltado, unha máquina de bacheo e asfaltado que hai no Concello. Cal é a solución que vai dar usted entonces a partir de ahora para todo o tema de bacheo e asfaltado? Pois bacheo e asfaltado con aglomerado en frío, que é o que se está facendo. Que é o que están facendo hoxe en todos os concellos. Está resolto ese expediente? Sí. Está a súa disposición cando queira ver. Bueno, ven de publicarse hoxe no BOP o plan único para a Diputación, unha inversión para o Concello de Valadouro de 290.680.000 euros. Un pouco, bueno, pois ten xa hai unha previsión por parte do Concello de as actuacións a levar, porque ben sabe que hai varios frentes abertos, bueno, un pouco dicirlle a todo o mundo que a Diputación o que fai é establece unha cantidad para todos os concellos, independientemente do color que o goberno, nin se é azul, nin se é rojo, nin se é azul ou blanco, sino que é donde se reparte de forma equitativa para todos os concellos. O Concello de Valadouro estableceuse 290.680.000 euros, que, bueno, incluso é un aumento sobre o ano pasado. 2.000 euros. Bueno, é un aumento, sí. moi preciso.
E o resto sacaron. Entonces, a cuestión é, xa ten planteado que tipo de actuacións vai a realizar? Sí, algo temos, sí. Queren nos adelantar ou non? No, Vale. Non esperaba menos, normal, entón, xa non sei por que pregunta. Non esperaba menos. Bueno, porque o noso labor é preguntar. A ver, hai algunhas cousas que están sin terminar, que ustedes tiñan pedido, que vamos a intentar terminadas. Eso Por sí. exemplo, Non sei que pista é, que unha pista en Santa Cruz, non no Montes de Santa Cruz, creo. Quen me dixo foi a de Senén Prieto, unha pista nos Montes de Santa Cruz. Igual sabe o señor Chao cal é, non sei cal é. Non sei, non. Bueno, pois é unha pista nos Non Montes sei. de Santa Cruz que quedou da outra vez, e, bueno, vamos a intentar que se leva a cabo. esta, en relación á obra de Cabezán, que é unha obra do Plan Único anterior, aprobada polas anteriores corporacións, Sí, como está esa obra? estás facendo? E como vai? Cando é a obra o plazo de entrega? Pois teñen todo o ano, me parece, para facelo. 2026? Penso que teñen todo este ano para facelo. Certo non sei, non me fai moito caso, pero Bueno. certo non sei. Un pouco a criterio do que nosotros como Grupo Socialista sempre pensamos desa obra, e ademais xa digo que foi unha obra, e máis usted mismo dixo cando colleu a alcaldía, que era das cousas que estaban previstas da anteriores corporacións, incluso da corporación anterior del Mundo Maseda, que era das cousas que quería continuar. Nosotros queríamos insistir na importancia, pensamos, na importancia de que esa obra se lle deixe opción a poder ser coberta. Sempre se planeou así e pensamos que é moi importante. E vémolo en calquera actividade que temos que chove e que hai mal tempo. E que non temos un sitio, unha infraestructura, e de feito hai outros sitios por aí adiante, donde esas obras sempre se busca que teñan cubertas, porque se é un sitio para facer a esfeira do Mel coberta, facer un mercado nun momento determinado coberto, a mostra folclórica se chove tamén coberto, porque a dotación que temos de Casa de Cultura é insuficiente para acoller ás veces a tanta xente, vale? Entón, bueno, nosotros queremos deixar aí o noso rogo, estaba algo previsto e, de feito, no noso programa electoral IVA, pero que non lle sirva de cuestión para darle para atrás, vale? Porque fora o noso programa electoral, sino porque pensamos que é importante que deixe as bases feitas para que poida en algún momento estar coberta, vale? A ver, o que non ten sentido é cubrir do que se está mañando agora. O que hai que cubrir é o outro lado, porque se aí se plantan árboles, que sentido están cubrindo? O que está previsto cubrir é onde é ahora aparcamiento, Claro. non onde se está facendo Pero agora. estaba como establecido que pudera ser un pouco todo. Non, onde ten árboles non pode Porque cubrir. de plantar árboles estableceuse así un pouco porque Pois era un está, pouco o que de pedía plantar patrimonio, árboles- que pedía o límite con Claro, o comunitarios. de plantar árboles obligaron, só eso. Sí. A ustedes e máis a mí. Sí, no, evidentemente... Entón, o que está previsto é O que o cubrir... problema, moitas veces aquí o que choca é o que queremos por un lado e que os técnicos nos obligan ou establecen polas normas, ¿vale? Que nos ten que, a veces, evidentemente, temos que deixar de levar polos técnicos, non, bueno, temos que deixar, pero temos que dicir tamén a nosa opinión, pero sí que é certo que moitas veces choca co que necesitamos, e eu creo que aí compartimos todos, que necesitamos un sitio coberto Sí, para poder facer e pero o grande. que está previsto de coberto é o que está en frente do matadero. Sí, exactamente. Pero No, bueno, no. queríamos que tamén contemplar esa parte. Sí. Vale, eso por un lado. Y recordar que, bueno, que é unha obra de planes anteriores e que lle tocou ejecutar a usted, pero que, bueno, que neste caso é de planes anteriores, porque, bueno, queremos recordar, que é bom recordar. Vale. Despois, queremos saber como está o tema de licitación das OES e das escolas deportivas e o contrato que está ahora mismo en vigencia. Eso está, non sei que falta da Diputación, Que Lorena nos sabe faga mellor. O estudio de costes oficial e logo xa traelo a pleno. Que ten que mandar a Diputación. Sí, o oficial. Con que contrato se está operando ahora? Co que había. Tamén queríamos preguntarlle, queríamos facer un rogo, e é que por favor non se tome de forma tan tajante as propostas de remuneracións e gratificacións ao personal que fai o bloque. Porque o que vemos é que as propostas de gratificación que fai o bloque a personal por facer determinados traballos fora do seu horario e por adquirir cargas
laborales excesivas ou extraordinarias en algún momento, a esa xente usted, a eses traballadores usted nunca o considera, todo o contrario. Vimos que houve gratificacións a personal do Concello e queríamos un pouco saber en que criterio se basa, ¿no?, para dalas. Hai uns decretos e hai uns expedientes, o 779/2025, de gratificación a determinado personal, vale? E hai como dúas tandadas. Recorda que cando usted estableceu nos presupostos unha cantidade, nunha partida para gratificacións ao personal, dixo que iba a dar quen quixera e como quixera, e témolo claro que é así. Pero nosotros queremos, por favor, que non se tome en consideración as propostas do bloque, porque o único que fai o bloque é perjudicar a determinado personal, que pide que se gratifique de alguma forma o esforzo que fan e que o único que fan que esas persoas non reciben gratificación. Nosotros non estamos en contra do personal, pero sí que estamos en contra de que a xente cobra mensualmente polo seu traballo, por facer o seu traballo. E se non o fai, nun momento terá que facelo noutro, pero gratificar porque sí. Eu, por exemplo, houve obras no Concello, vale? Non sei se se contratou unha empresa externa para limpiar ou non, o desconozco, vale? Estou preguntando sin ningún tipo de segundas. Igual que digo con segundas ou do bloque, neste caso non desconozco se se contratou algún tipo de empresa para limpiar. Para o que supuxo as obras no Concello para o personal do Concello limpiar. Pregunto, non o sei. Non. Bueno, pois eu non sei, non vin en ningún lado que se gratificara ao personal de limpieza e ao personal que limpia no Concello por estas obras extraordinarias que estou segura, toda a xente que tuvemos obras na casa sabemos o que implica as obras na casa, que é un traballo extra sobre o noso traballo. Vale, non o vin, ao mellor se me escapou. Esa señora da limpieza non botou horas fora das súas horas. Iso para empezar. E segundo, claro, non é o mesmo caro limpiar sobre limpio. Por exemplo, aquí o salón de plenos. O salón de plenos que ven a limpiar, que é o que limpia aquí? Limpiar sobre limpio, non? Se alguna vez tuvo que limpiar, tuvo que limpiar. Usted está entendendo o que eu lle estou dicindo? Estou entendendo como entende usted a mí. Sí, entendo perfectamente. Sobre todo limpiar sobre limpio. Exactamente. Sobre todo limpiar sobre limpio, entendo perfectamente. Limpiar sobre limpio. Eu o que creo é que... Quero dicir que esa señora non botou ninguna hora extraordinaria. Pero eu non estou falando dunha señora. Eu non estou falando... Sin embargo, estas dúas señoras que se lles deu esa gratificación é o que mirou os contadores, os cuales tiñan ustedes sin mirar desde fai non sei canto tempo, que se fixo en horas extras e deuselle unha gratificación. Mirou non horas foras de traballo. Estas señoras, pois unha delas, o tema do padrón, estaba feito un Cristo. E quen levaba o padrón? Unha das traballadoras, non teño por que dicir nada. E además, nosotros non vamos a mencionar quen, quero dicir, vale, pero quen levaba o padrón? Nin eu vou a nombrar. Entonces, pagouselles... E a outra, deixeme terminar, e a outra persona, pois, polo tema da liquidación, que a liquidación, pois, antes facía un servicio externo e agora houve dedicarlle un montón de tempo para poder facerla agora. Eso é, solamente eso. E usted considera que é justo nesto? Sí, justísimo. Pois xa está. Queremos que quede reflejado na... O que non era justo é pedir o que pediu o BNG no seu momento para unha persona que está cobrando 5 veces superior ao que non lle pertenece. Como? 5? Unión, 5? Bueno, se non son 5... Non, dixo 5. Bueno, o que queres, é mío. O BNG, que eu recorde, pideu para 2 traballadores. Vale. En concreto, non? Sí, un está presente e outro non está presente. Sí, é máis para o forestal que estuvo traballando cando había tanto personal de baixa, estuvo traballando hasta as 11 da noite para poñer a funcionar as brigadas do Lume. Xa. María José Fernández sabe perfectamente e votou en contra. Temos oído que estaba aí la da alcaldesa, votou en contra. Eu simplemente lle rogo, por favor, ao señor alcalde que, por favor, non teña en conta as peticións que lle fai o bloque, porque o único que famos o bloque é perjudicar a xente. Entón, nese caso, mire... Cando usted, señor alcalde, se fai coa súa maneira. Non, está claro. Eu fai coa. Está claro que o fai porque é alcalde.
Está claro que é para a atribución que ten que ser alcalde. Exacto. Pero tamén, cando eu estou na oposición, tamén teño o dereito de dicilo. Sí, Vale. nadie o pide. Lle guste ou non lle guste. Entonces, sí que creo que pagarlle a xente por facer o seu traballo, porque se hai traballo atrasado porque non se fixo, porque non fixeron a determinadas personas, é dicir, polos motivos que foran. Parte culpa de usted, me parece porque por increíble. deixar todo como deixar. No, deixamos dicir, usted sabe perfectamente, por deixar todo como deixar. E voulle dicir, Entonces, e os veciños, os veciños de Valadouro saben perfectamente sí. O que pasou aquí. Exacto. Perfectamente. Bueno. Perfectamente. É dicir, aquí tontos non somos naide, no. De acordo? Entonces, non é así exactamente, Pues sino que durante moito tempo, sabe perfectamente que durante moito tempo non se puideron facer moitas cousas porque precisamente o personal estuvo de baixa. Isto é como o tema das peonadas. Facemos a maiores, non vimos no mes horario e facemos a maiores. Que non é unha cuestión que os traballadores, é como organizamos. A min dame unha imagen de nepotismo, vale? O feito de que a uns e outros non. A un che dou 750 euros por facer o teu traballo, outro tal. Hai unha das persoas que pide unha compatibilidade para traballar polas tardes, entón como é o horario, pero non é cuesto tanto das persoas, é a forma de facelo, que me parece totalmente nepótica, punto, e creo que debemos deixar o jefe de personal son eu que decido o sabemos. Cando, se usted ve alguna cousa que seña injusta, denuncia. Non hai máis volta que dar, non sei para que dá volta. É injusto, sí. Bueno, pues se é injusto, denuncio. Totalmente injusto. Vamos, é que me parece increíble, pero despois hai xente que limpia sobre limpo. Porque poño o exemplo de limpiadora, que nin o sei, por iso lle preguntei, porque eu tampouco sabía se contrataron unha empresa. É dicir, as persoas que teñen maior carga de traballo, porque hai unhas obras e algo, porque todos tuvemos obras na casa, poño ese exemplo, porque en Vicense o personal de obras da nave, é dicir, dice calquer outro traballador. Pero eu sigo dicindo, e me dá igual que lle gusta xente ou non, hai personal de primeira e de segunda, punto. E creo que non teño nada máis, deixeme mirar, que xa sei que se queda desfacer de nosotros canto antes. Non, Dios me libre. Vou a mirar, vale. Vou ganar eu con Non desfacer sei se me queda algo máis. Nada máis. Bien, por parte do BNG, se ten Bueno, por parte do BNG, quero puntualizar que a gratificación que pedimos para esas persoas estaban debidamente comprobado de que tiñan que ampliaran a súa xornada laboral por unhas cousas excepcionales. Pois deran ya ustedes. Porque había moita xente... Por que non lle deron cando estaban? Porque non nos deu tempo. Nosotros íbamos a lodar. Usted non nos deu tempo da súa moción de censura. É moi fácil dicir que iba a dar. Non nos deu tempo, pero nosotros íbamos a lodar. Era puntualizar eso. Tiñan que dar. Queríamos facer unha pregunta. Como estaban os expedientes do Camiño da Cruz, do tan famoso xa Camiño da Cruz é máis da pena, como estaba eso? Pois están nas maus de Sena Prieto, veñen mañá, vanme dicir algo de como está. O da valla perimetral do colexio arreglouse? Que se arreglou? Sí. Eu sei, non. Eso é educación. Eu pregunto. Está como estaba. Bueno, pois a valla estaba bastante deteriorada e, bueno, pois mancar algún neno ali, se marca unha mão por... Eu mandei un escrito onde eu tiña que mandar para pedir unha subvención para arreglar iso, pero o Concello pareceme que fai bastantes cousas no colegio sin ter que facer iso tamén. O sea, que é unha subvención que ofreceron, supoño eu. Sí, o mantenimiento é por parte do... Sí, pero unha cousa é mantenimiento e outra cousa é obra, iso non é mantenimiento, xa que sacar é obra. Se é unha cousa rota, eu non digo cambiar toda a valla, pero reparar a que está rota, sí. Iso non é mantenimiento, iso é obra. Hai que poñela no... Eso, non sei onde chega o mantenimiento ou onde non, eu creo que reparado. Ese fora mantenimiento, usted tuvo 11 anos aí, por que non? Non, agora está usted, está aquí enlatabas a mañana. Pero estropeouse nun ano outra. Pero estropeouse nun ano a valla. Sí, claro, que se leva aí ano e medio. Ano e medio, non, usted leva 11 anos aí. Sí. E a valla está... Leva ano e medio e non é culpa, algo terá que facer, tú. Iso é ou ainda está nos 100 días de gracia. Iso é obra. Ainda está nos 100 días de gracia. E se é obra, pois, eu
fixen Leva ano e medio. as oportunas diligencias para pedir unha subvención para que se fai. O mellor se tarda en facer, pero polo menos fixen algo, cousa que usted non fixo. Algo máis? Si, temos máis. E queríamos saber tamén se as chapas que foron quitadas do polideportivo foron entregadas a unha empresa de reciclaje. As que últimas que se puñeron, esas están guardadas ali porque van a emplear no Concello. As outras iba a leválas á empresa, non sei para onde, e veu xente pedirme as chapas. Entonces, a donde chegou a petición, as chapas quedaron aí, a donde chegou, viñeron buscar e leváronas. Non sei, porque eu tuve aí houve protestas aí no venciño do Concello de Alfoz de que había moito polispán tirado de chapas que foron de aquí do polideportivo. Mentira, porque o polispán non saleu de aquí. Sí, No. Entre chapa e chapa. No, sí, o polispán está todo guardado na nave. Bueno, non pues saliu. entre chapa e concretamente na parroquia de Carballido que eixaron algúns veciños porque había o polispán tirado que salira das chapas de aquí. Non sei se foron, porque normalmente o polispán é un residuo peligroso que hai que tratar nunha empresa. O polispán está todo metido na nave do Concello onde estaba a motobomba. Pode ir usted ver ali. O que levou a xente foron as chapas, non o polispán, que non quixeron o polispán. Bueno, diría logo algo de polispán polo medio, porque os de Carballido non inventarían, digo eu. Pero estaba o polispán volando por Carballido. Exacto, carallo. Non sei, Dios. non sei. Eso é verdade. E tiñan que ser de aquí. Sí, dixeron que fora das chapas que foron do polideportivo. Non foron as chapas do polideportivo para Carballido, usted sabe? Para Carballido? Sí. No. No, bueno. Carballido As que se quitaron non foron para Carballido. Para Carballido non. Entonces, Para Carballido non. non sei. Tiñamos tamén isto máis ben un rogo porque parecenos moi ben que se limpen e que se lles pase unha máquina de alta presión ás aceras de Ferreira, pero había que tamén encargarse algo no rural, porque a señalización que hai no rural, tanto a señalización de tráfico como a señalización de núcleos está moi deteriorada. En Naide, mira por ela, xa están señales caídas, tanto nas vías, estou falando das vías municipais, máis das señales que hai que se puxeran xa hai anos señalizando os barrios. Está todo tirado e Naide mira por elas. Parecenos moi ben, con todo o canto o pueblo que teña guapo e tal, pero o rural tamén hai que atendelo. Ustedes nin rural nin eso, porque as señales xa non son da hora tampouco. O seña que han se poñer cando se poida. Bueno. Ustedes nin o rural nin o outro. Que se poña... Nin o rural nin o resto. O seña que mira. Por lo menos nosotros ainda vamos facendo algo. Vamos limpando un pouco a casa e depois vamos limpar un pouco este. Sí, a verdade é que sí, é moi fácil gastar 8.000 euros máis en iluminación do Nadal. Queda todo moi bajo, pero collendo 8.000 euros máis, dos cartos de todo, eso fai en calquera. E queda todo moi bajo. Más que as feiras, sí. Algo máis? Non digo. Permíteme antes Sí. de volver. Sí. Nada, queríamos un rogo nosotros, onde xa se nos pasou nos varios plenos. Bueno, nos planteamos, sempre defendimos, e aí nunca compartíamos co bloque, nin con o Dival, nin con... Pensamos que o tráfico durante o día de mercado debese cortar durante a plaza. Seguimos pensando que é un peligro. Creo que ten que estar cortado. En algún momento se planteou e tuvemos discusións, distintos grupos, sobre que había empresarios, había comerciantes que se queixaban que se non pasaban os coches que vendían menos ou non. Levan 2 anos pasando os coches ou 3 desde que deixou de estar en Mundo Macedo, non venden máis ni menos. É dicir, eu personalmente, nosotros pensamos que debería, e facemos o rogo que pensamos que se debería cortar o tráfico na plaza, en ambos sentidos, no sentido desta ponta ahora xa está cortado,
durante o tempo de mercado. Vale, queríamos deixalo como roco. Muy bien. Señor Fernández. No, nada, solamente quería aclarar que si o da auga estaba en malas condicións, o sea, chegou a usted nas condicións que chegou foi porque desde marzo non se realizaba ningún tipo de analítica da auga, estaba totalmente abandonado o servicio en ese sentido, e cando cheguei ningunha analítica de auga, excepto que se podía facer do Concello, se estaba realizando porque non había nin empresa vinculada. Entón, o primeiro que se fixo foi intentar subsanar eso, porque se estaba metendo a auga nas casas sin ningún control analítico desde marzo. E por eso foi o primeiro que se realizou, non se atacou a lectura de tal ni nada. Eso é unha realidad como un mundo, pódese mirar arriba nos contratos. Abandonouse totalmente e mandouse sin analíticas a auga por aí, por todas as casas. O único que quixen é justificarme polo que se lle deu este home a iso, non por outra cousa. Claro, pero que estaba todo sin facer por eso. Vale, moi ben. Levántese así. Gracias. Foi el agua hasta la